Hola amigos e amigas, como estades? Benvidas a esta canle de YouTube. Meu nome é María e os que me coñecedes xa sabedes que, pues, trato o tema de autohipnose a través destos vídeos. Espero que pues, consigas estar moito millor. Neste caso imos a tratar a través dos scripts. Os scripts creo que xa o comentei en outra ocasión. Son palabras frases que o hipnotizador utiliza para que o hipnotizado que crea un estado de relaxación, incluso que chegue ao trance, non? Neste caso, imos a tratar o insomnio que me parece un tema prioritario, un tema de actualidade, un tema que se necesita tratar con urxencia, non? É increíble que cando chega a noite, cando vamos a dormir, moita xente sea incapaz de facelo porque na súa mente empezan a conversar un montón de preocupacións, non para de pensar, costalle relaxarse, empezan a poñerse cada vez máis e máis ansiosos, que moitas veces pues, que recurrase aos medicamentos cando ti de forma natural podes chegar a unha relaxación e dormir placidamente. O soño é necesario, o soño é reparador, tanto a nivel físico como a nivel mental, pero tamén a nivel emocional, porque eso, si recurren habitualmente durante moito tempo, podemos chegar incluso a padecer de todos os trastornos. Ir relaxando o corpo cunha relaxación progresiva, vale? Vai ser ir todo progresivamente hasta que, acabemos tan relaxados que nos dormamos. O podes utilizar todos os días, as veces que necesites, pero con unha xa vas a entrar e vas te dar conta que o cerebro vai a recoñecer xa o script e enseguida vai a relaxarse. Automáticamente vai a lembrarse do que pasou pois cando te dormiches e enseguida vai a axilizar ese proceso. Recoméndoche que utilices cascos, que o fagas eso, no sitio habitual onde durmes, con todas as condicións mellores para o teu benestar, e xa me contarás. Tan pronto como estés listo, lista, podes preguntarche cando vas a pechar os teus ollos. Tomarás unha respiración profunda. Podes sentir o teu corpo relaxarse e facer máis lenta a túa respiración. Deixa que a túa mente se relaxe. Comencemos comparando a túa mente ca superficie dun tranquilo lago. A miña voz pode ser como a brisa que mece as árbores ao largo da costa. O lago permanece calmado e tranquilo, aínda que moitas cousas sucedan baixo a superficie. Podes ver claramente esta imaxe cos ollos pechados. Agora é doado disolver esa imaxe e formar outra. Tal vez unhas escaleiras que baixan e te observas baixando libremente. As escaleiras poden estar cubertas cunha grosa alfombra, unha alfombra que é como unha nube baixo os teus pés. Tal vez hai unha varanda de madeira que poden levarte a un salón
ou unha cómoda habitación confortable, con libros e con troncos ardendo na chimenea. Mentras ti estés aí, o mundo externo permanece fora. Podes sentir nos minutos o ben que se está aquí. Podes facer calquera cousa que desexes. Nin sequera tes que continuar escoitando a miña voz. A tua mente inconsciente pode facer todo o que desexes, pero a tua mente consciente non vai facer nada realmente importante. Nin tes que preocuparte tratando de escoitarme, porque teu inconsciente escoita con unha nova consciencia e responde a todo por el mesmo. Podes estar aprendendo a recoñecer as sensacións que acompañan a relaxación interior. Podes experimentar un nivel lixeiro, medio ou profundo de relaxación. Ti elixes que é o mellor para ti. O teu corpo pode sentirse pesado ou lixeiro. Ou pode sentirse dormido ou non sentir nada. Pode flotar ou fundirse ou deixarse levar placenteramente. Pode facer o que desexes. Tal vez o teu corpo síntase dormido, aínda que a tua mente parezca desperta. Por suposto, non tes que preocuparte por iso. Esta é unha experiencia de crecemento e aprendizaxe. Por suposto, podes ir moi profundo e segura. A tua mente interior está alerta. Pode escoitar o que necesite e responder na forma correcta, xa que está cada vez máis alerta. Se eu conto de 10 a 1, poderás ir máis profundo, máis en perfecta armonía. Imagínate baixando por unhas escaleiras ou un elevador ou por unhas escaleiras eléctricas. Calquera imaxe placentera que ti desexes. E se eu conto do 20 a 1, podes entrar no doble de profundo, desfrutando unha sensación cómoda e placentera. Calquer tipo de sensación que desexes. Vinte, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ao relaxarte, toma unha respiración profunda e quieta.
Podes ir aínda máis profundo. Conforme disfrutas da comodidade, daste conta de que é menos e menos importante a miña voz. Ti podes deixarte levar por o teu ideal, un alegre lugar para a relaxación. Permítete estar completamente relaxado, suavizando os músculos tensos en cada parte do teu corpo. Se hai algunha molestia, déixalle marchar. Podes deixar que se disolva por completo, como unha cullerada de azúcar nunha taza de café. Podes axustar a túa respiración a un ritmo lento e cómodo. Podes visualizar as diferentes partes do teu corpo relaxándose e sentíndose dormidas. Se a túa atención vai aos dedos dos pés, estarán placenteramente relaxados. Podes darte conta da calidez da circulación entre eles. Se envías relaxación aos teus pés, as plantas dos teus pés, os arcos, os nocellos, tamén sentirase a cálida circulación. Podes sentir a sensación de alivio. Podes sentir o mesmo proceso de alivio fluindo a través das túas pantorrillas, as túas espinillas ou canelas, suavemente relaxando os eonllos. Ao relaxar os eonllos podes sentir a relaxación indo hacia os teus músculos. Deixa que as olas relaxantes cubran os teus glúteos, abdomen, estómago. Podes relaxar a parte baixa da túa espalda, a espiña. Permite ao corazón asentarse a marcar un latido lento, suave e rítmico. Ao exhalar, o peito se relaxará. A túa respiración pode chegar lenta e relaxada. Permite que os teus dedos se relaxen. As mans, as bonecas, podes sentir a relaxante calidez no teu antebrazo, brazo, ombreiros. Se relaxas o pescozo, todos os músculos estarán soltos e relaxados. Permite que a mandíbula se relaxe. Tal vez ábrase un pouco. A sensación relaxante pode ir hasta as meixelas, aos ollos. Arredor dos ollos, o rostro faise sereo e relaxado. A fronte pode soltar aínda máis. Forma un símbolo tranquilizador que signifique para ti descanso e tranquilidade. Podes visualizar unha luz tenue, suave, filtrándose suavemente a través do teu corpo.
Podes sentir o teu corpo flotando a salvo nun mar infinito, tranquilo, puro. É un tempo de silencio, tranquila sensación e soños agradables. O tempo fúndese e flúe lentamente. Disfruta da paz e permítete divagar. Tranquiliza a tua mente como calmaches o teu corpo. Estableciches un patrón saudable de soño. Conforme respires lentamente, calquer pequeno movimento pode ocurrir. Conforme comenzas a pensar no que se dixo fai uns momentos, a tua mente comeza a dejarse levar placenteramente. Podes sentirte ao verte entrando tranquilamente a un soño nocturno, regular, reparador, normal e natural. O deixarte levar pode ser como as olas ao seu propio paso, brindando un sentido de benestar e armonía na mente, corpo e espírito. Tal vez escoites a tua voz interna, lembrándote despertar pola mañán a hora habitual, refrescado, refrescada, feliz. Estás en calma, tranquilo, tranquila e en perfecto equilibrio, como en un soño, soñando ti mesmo que soñas.